A agardada auga volve ser protagonista e cobran forza estes días os ríos e regatos en Chantada. Despois da seca foi benvida a través das neves e das chuvias das últimas semanas. Nós queremos despedir a semana con estas fermosas imaxes da vida e da forza do río Asma que David Vázquez recolleu a cámara lenta a través do seu traballo en Pinancho Audiovisuais.